A sétima parella do Ayuntamiento de Pontevedra son Ana Belén Corbacho e Laura Santiago, Lau, enfermeiras de profesión e poetas de vocación, vencelladas tamén ao grupo Diversos Conversos. O poema que presentan titúlase Entre fendas e sombras. Estes días estánse a celebrar diferentes actos conmemorativos con motivo do Día da Muller dentro do marco da igualdade. O poema que recitaremos Laura máis eu céntrase na violencia de xénero por considerar que a fenda máis grande en tema de igualdade atópase nos fogares, tendo como consecuencia esa crecente violencia profesada sobre as mulleres por esa minoría machista que tantas mortes segue a causar e ás veces incluso co apoio da xusticia. Minoría que, por suposto, non representa a todos os homes. Eles tamén son vítimas a través das fillas, irmáns, nais ou amigas que as sofren. O poema chámase Chagas e Sombras, pero non podería non ter nome, pois o que seguen a vivir moitas mulleres hoxe en día tampouco o ten. Como deixaremos sempre ver, ás veces a morte non é só deixar de respirar. Se das rosas as espiñas e a liberdade e os seus pés, Non te xactes de ditosa polas fendas que non tes. Hai chagas que se espetan e nin ti as podes ver. 19 de marzo, reconto de mulleres falecidas a mans da violencia de xénero. O corazón de María bate con forza, o tempo que albisca desguella, o seu turbio reflexo nun dos cristales do corredor. Síntese ditosa, dá grazas a Deus, xa máis unha chaga ou fenda na súa impoluta pel. Nin sequera unha man ergueita, el, sempre vixiante celo. Pero María sangra por dentro e nin ela o pode ver. Engaiolada nese mundo, o único mundo que ve. Berros que lle atoran a bolsa. Silencios agres como fel. Golpes que bacan na mesa, onde non queda que fender. Medos desbocados que medran sin control. Non pode ser liberdade se impera o temor. Ela mírase agora no espello, que vivo o seu reflexo, que morto o seu valor. Aferrada a un guión falso que nun tempo a namorou. Na incerteza do seu futuro, ansía baixar o telón. Escomezar un novo conto, sen fadas, pero con amor. Así María, unha víctima de moitas. Nas que o corpiño vive, cunha alma que xa afinou.